Moi boas tardes ás persoas que nos acompañan na sala, sobre todo tamén ás persoas que nos acompañan a través da rede, en remoto. Imos dar comezo á sesión final de clausura do simposio estándar, norma e variación, procesos, problemas e perspectivas. Esta última sesión está concebida como unha sesión máis de mesa redonda. As persoas que fostes seguindo as sesións previas e comezamos a comezos de febreiro, vistes que eran máis, digamos, relatorios que se subían na rede, que logo daban lugar a un pequeno coloquio, máis ben, entre as persoas que relataban e o público que tiña ben participar. Hoxe queríamos rematar, de feito, o simposio con unhas sesións presenciais. Xa estaba prevista a última que fixemos Gabriel Rei do Valeo que fose presencial, as circunstancias non nos permitiron facelo. Decidimos, en todo caso, esta que estaba prevista para a semana que ven, que pagaba a pena demorar unha semana para poder facela presencial, porque ao tratarse dunha mesa redonda, creíamos que isto daría un poquinho máis de vitalidade ás intervencións e o debate que poida haber. Hoxe imos proceder dando a palabra primeiro ás persoas que están aquí, que están convidadas á mesa redonda. Teño que dicir que había algunha outra persoa convidada que non puido aceptar por razóns persoais. E despois de que falen estas persoas, imos abrir o debate no que poderá intervir, que o público que está aquí presente na sala, e máis tamén se poderá intervir a través do chat. Esperemos que hoxe que nos funcione o chat de YouTube. Vale? Esta última sesión é un pouco de recapitulación, poñendo foco no galego, claro, que tiña unha presenza importante, pero non estaba necesariamente no foco en todo o simposio. Titulámola Estandarización do galego, problemas e desafíos, e acompáñanos para falar destes asuntos, de esquerda a dereita, da miña posición, Eduardo Maragoto, Xosé Luís Regueira e Fernando Ramallo. Eduardo Maragoto é profesor de lingua portuguesa na Escola Oficial de Idiomas de Santiago, foi titulado en Filoloxía Portuguesa desta mesma facultade. Xosé Luís Regueira é catedrático de Filoloxías Galega e Portuguesa desta mesma facultade e director do Instituto da Lingua Galega. E Fernando Ramallo é profesor titular, pero creo que xa piques de ser catedrático, esperemos, de Lingüística na Universidade de Vigo. Os tres teñen feito distinto tipo de achegas ao tema que nos ocupa, non imos facer listaxe delas. Eduardo mesmo como presidente da AGAL, que me esquecín de dicir antes, da Asociación Galega da Lingua. Regueira, máis ben, como a parte do seu traballo como gramático, como colaborador na elaboración da norma do galego como investigador. Fernando Ramallo, que o que lle pedimos que trouxese máis unha perspectiva máis de tipo sociolóxico, moi sociolingüístico, xusto nesa área na que el se especializou desde hai tempo como sociolingüista. Eu pedinlles ás persoas que interveñen que non se estendan máis de 20 minutos, incluso se fa un esforzo por 15, agradeceremos a todos, porque imos ter debate, poderase intervir despois, pero en todo caso que, por favor, non excedan os 15 minutos, e entón imos proceder por esta orde. Primeiro imos dar a palabra a Eduardo Maragoto, despois imos darlle a palabra a Fernando Ramallo, e finalmente a Xosé Luís Regueira. Así que, de primeiro, tes a palabra, Eduardo. Sí. Entón, obrigado por estardes aquí, os presentes e tamén que nos segue da casa. Moitos parabéns moito obrigado, Enrique, pola presentación, e moitos parabéns ao Instituto da Lingua Galega por tracer esta questón, este debate ao seu simposio. Eu espero que sexa o inicio de moitos encontros sobre este asunto da padronización do galego, que necesita moito diálogo entre os diferentes sectores envolvidos nel, non? Supoño que a maior parte das persoas que participan neste simposio
saben que na Galiza pois, temos un conflito normativo que xa se arrastra bastante no tempo, moi prolongado no tempo, en que na sociedade conviven dúas normas lingüísticas para o mesmo galego. Unha desas normas lingüísticas vai ao encontro de outras normas para a mesma lingua histórica que se usa fora do noso territorio, e outra desas normas é autónoma, digamos, desas outras normas que se usan para a mesma lingua histórica fora do noso territorio. Non digamos que unha é autónoma do portugués e outra é converxente co portugués. Mas esa situación, esa duplicidade de normas que se dan na nosa sociedade, algunhas persoas non saben que se repete un pouco por todo o lado no mundo, e especialmente no noso ámbito político máis próximo, cando un territorio experimenta as circunstancias sociopolíticas que ten o noso. Non? Fundamentalmente, cando unha mesma lingua histórica pois, fica dividida en diversos espazos políticos, pois costuma darse nunha sociedade esta duplicidade de normas. Non? E no noso ámbito político máis próximo, Europa, pois vémolo frecuentemente. Non? Por exemplo, en algúns casos en que se dan esas duplicidades de normas, pois vai acontecer que unha delas, a predominante, vai ser autónoma en relación ás outras normas. Temos, en primeiro lugar, o caso galego, é o caso máis evidente diso, non? A Galiza é un espazo político en que o portugués non ten ningunha presenza, non ten ningún estatuto legal, e, non tanto, si é recoñecida a norma autónoma desa lingua histórica galego-portuguesa, non? E sería un caso semellante, por exemplo, o do corso. Na Córsega, tampouco o italiano na actualidade ten ningún estatuto legal, e a única norma recoñecida ali é a autónoma, non? Que é a que é levada ás escolas, digamos así, cun estatuto moi pobre, mas é a única que ten recoñecimento. E, por outro lado, ás veces, dáse a situación inversa, e o que predomina cando hai esta duplicidade de normas nunha sociedade é a norma converxente e non a autónoma. Non? Temos, por exemplo, ese caso de predominio da norma converxente, digamos que é máis frecuente aínda que o anterior, ao longo no centro de Europa, ao longo de toda a fronteira italo-franco-alemá, non? Existe unha diversidade de territorios moi grande, a Lombardía, o Tirol, o Vale da Aosta, a Alsacia, a Lorena, os cantóns suizos todos en xeral, en que son usadas variedades faladas de linguas históricas máis amplas, non? No entanto, as persoas que viven neses territorios, en xeral, na escola, aprenden unha norma converxente cos estados veciños e que é a que usan en situacións máis ou menos formais para a escrita. Non quer dicer que as normas escritas que representan as variedades locais non existen e teñen certo uso literario ás veces, non? Mas non son consideradas ou non son recoñecidas nos ámbitos máis formais, non? En que se usa a norma converxente cos estados veciños. Neste caso, o francés, o italiano ou o alemán común, non? O alemán estándar. Mas hai algúns casos, poucos, moi minoritarios, dous concretamente no noso espazo político, que son os que me interesan a min, os que trago aquí especialmente, de binormativismo, en que nesa situación de convivio de dúas normas nunha sociedade, unha, insisto, autónoma e outra converxente coa dos estados veciños, en lugar de só ter predominio unha ou de só ter oficialidade unha delas, pois as dúas compartillan oficialidade no mesmo territorio, non? No mesmo espazo político. E onde se dá iso na Europa? Bom, dáse máis casos, non? Que estes que vou citar, mas estes son os que máis me interesa porque están envolvidos estados na questón e porque existe certa paridade, non? Pois eses casos en que dúas normas, digamos, que conviven con certa paridade legal, dáse en dous países que teñen uns índices altos de saúde democrática, digamos así, iso tamén os caracteriza. Un deles é a Noruega, que tal vez sexa o máis coñecido, porque tamén é un caso que se prolonga moitísimo no tempo. Isto xa ven, no caso da Noruega, xa ven do século XIX, este binormativismo, e na Noruega o que temos é que para unha mesma lingua oral, non? O noruegués moderno, pois temos dúas formas escritas. Digo formas escritas porque é así como son coñecidas legalmente, non? Unha é o bokmål, que digamos así que sería ten orixe
nun dinamarqués norueguesizado, non? E outra é o Ninós, que é unha norma escrita levemente composicional, no sentido que é un pouco un compromiso entre os diferentes dialectos rurais e históricos da Noruega, fundamentalmente dos occidentais, non? Esas son as dúas normas escritas que conviven nese país. Pareceme interesante, non? Esta descrición das normas, porque se tivésemos que facer unha analoxía para unha eventual situación de binormativismo na Galiza, pois tamén encontraríamos algo moi parecido, non? Porque a reintegración, a norma luxista, a norma reintegrada, non deixa de ser, a final, tamén un portugués galeguizado, e a actual norma oficial tamén non deixa de ser unha norma composicional dos diferentes dialectos galegos. Moi distanciado cronolóxicamente o momento en que surxen, mas é así en parte, non? Para que vos fagades unha idea de como poden conviver, non? Estas dúas normas escritas, pois é bastante simples. Parece moi complexo cando se ve de fora, mas cando unha persoa visita o país é bastante simples, non? Nos concellos en que unha delas é a vehicular, por exemplo, a Bucmal, que é a mayoritaria, pois nos concellos en que esta é a vehicular e a que se usa como vehicular no ensino, pois a outra, o goberno, o Estado, digamos, que garante que cando as persoas saen do ensino obrigatorio, pois saen con nozóns da outra, de maneira a permitir que todos os noruegueses se podan relacionar a pesar de usaren normas diferentes, non? E o outro caso de binormativismo que temos na Europa, no noso ámbito político próximo, sería ou nós consideramos que é o luxemburgués, non? No caso do Luxemburgo, desde 1984, deuse a oficialidade, a oficialización dunha norma escrita para representar as falas xermánicas dese país, que até ese momento, non? Ou históricamente tiñan sido consideradas como unha variedade oral do alto alemán central, non? Que se estende até aí nun dos seus extremos. De facto, do outro lado da fronteira, no propio país alemán, pois ese dialecto tamén se usa, mas é representado normalmente a través do alemán estándar actual, non? Pois, mas no Luxemburgo, a partir de 1984, xa é oficial tamén a lingua luxemburguesa, que xa se codifica ortográficamente de forma oficial desde o ano 1975 e xa tiña unha tradición literaria anterior. Na práctica, en que resulta isto? Pois resulta en que unha crianza, por exemplo, cando entra na escola, o primeiro que vai encontrar é o luxemburgués, non? No ensino infantil e nos primeiros anos do ensino primario, e a medida que vai avanzando no ensino primario, pois esa norma vai sendo sustituída polo alemán, e no ensino superior e en algúns ramos do ensino secundario xa se encontra tamén co francés, que é realmente a lingua prestixiosa do Luxemburgo, o que torna este caso tamén bastante interesante para nós na Galiza, porque nunha eventual situación de binormativismo galego, pois tamén teríamos un galego compartillando espazo co portugués como dúas normas da mesma lingua histórica, mas tendo que compartillar espazo tamén como o castellano como lingua prestixiosa, non? Por que pensamos, porque penso eu, e penso que cada vez máis persoas que esta sería unha situación interesante para considerar no deseño dunha política lingüística galega? Bon, para xa, porque como vedes, son bastante habituais estes casos, non? Non é excepcional o noso caso galego, a duplicidade normativa que temos na Galiza. De facto, é tan habitual que eu até podería considerar, até podería definir como inevitável cando se dan as nosas circunstancias sociopolíticas, non? Cando temos as circunstancias que temos aquí, pois ese conflito surxe e prolóngase no tempo indefinidamente, non? De maneira que non podemos esperar sentados porque se resolva só, nin podemos esperar a que unha das opcións normativas que existen na Galiza vai a ser barrida do mapa ou vai a ser derrotada pola outra. Iso non vai acontecer, non? Entón, o máis probable, o máis interesante, penso, para favorecer e para realmente colaborar co proceso de normalización lingüística sería que nós tentásemos por estes dous padróns ou estas dúas filosofías da lingua a colaborar en prol da normalización lingüística, non? En prol de que o galego sexa unha lingua máis forte e útil para os galegos, non? E como se porían a colaborar estas dúas filosofías, estes dous padróns lingüísticos que temos na Galiza? Bon, para xa,
Eu penso que o que teríamos que facer é aproveitar a forza que imprimen ao galego ambas as posturas, non? Ambos os padróns que conviven na Galiza. Un dos padróns, que é o actualmente oficial, que eu defino aquí como norma autónoma, ten a súa principal fortaleza, a súa principal forza do lado da identidade, non? Do lado da identificación que xa ten co galego falado ou coas falas actuais que existen na Galiza. Digamos que ten un modelo de corrección menos riguroso que a norma internacional ou que a norma converxente co portugués, e iso facilita que a través dese código pois as persoas podan facer usos máis esporádicos nesa lingua. Por exemplo, que unha persoa escreva normalmente en castellano, pois de vez en cando tamén o faga en galego. Iso é máis difícil a través da norma internacional, que quer dizer, a través do portugués, que ou se sabe ou non se sabe, non? Despois tamén ten unha maior identificación coa historia literaria do galego. De facto, podemos dicer que é produto da historia literaria. Podemos considerar que esa historia literaria é anómala ou non, mas o caso é que sí que é produto desa historia literaria. E despois a norma converxente ten as súas fortalezas, a súa principal forza, imprímelle o facto da proxección comunicativa que ten, nomeadamente co espazo lusófono, non? E, de facto, iso é un plus de utilidade importante en relación a outra norma, non? En relación á norma autónoma, mas, de facto, ten máis capacidade, ten máis posibilidades de algún día chegar a conectar cos sectores da sociedade galega que non están interesados na normalización lingüística do galego, precisamente por esa proxección comunicativa que ten, non? Estamos vendo últimamente que hai moitas mensaxes, moitas veces de sectores moi alleos a esta preocupación do galego, non? Da dereita galega, por exemplo, en relación á necesidade de ampliar as complicidades económicas, por exemplo, co mundo lusófono. E despois, a norma converxente tamén ten, polo facto de ser oficial en moitos estados, tamén ten unha estabilidade formal que o galego autónomo non ten, nem pode conseguir, non? Digamos que esa necesidade da norma internacional de coordenarse con outros estados é o que lle proporciona unha estabilidade que sería o que frearía un pouco a castellanización progresiva que estamos a ver no galego. Estas serían, digamos, fortalezas dos dous lados, das dúas normas que están a concorrer actualmente na sociedade. É evidente que algúns utentes da lingua van preferir algunhas desas fortalezas, outros utentes van preferir outras, mas eu penso que aquí nós temos que elevarnos un pouco por riba dos utentes de galego comuns, non? Porque somos de alguna maneira copartícipes da planificación lingüística do futuro e temos que conseguir ver, non? un pouco máis alá, e unha das conclusións que chegaría, ou que gostaría que todos chegásemos, é que é interesante que vayamos preparando a lingua para o futuro. Nós non sabemos quais van ser as prioridades dos falantes do futuro, non sabemos se no futuro as persoas van estar máis vinculadas á lingua por questões utilitarias ou por questões identitarias, non o sabemos. Entón, deberíamos ser responsáveis e deixar a lingua preparada para que o galego, digamos, satisfaga todas esas funcións no futuro. Satisfaga funcións máis utilitarias e satisfaga funcións máis identitarias, sen descartar ningunha delas, non? O outro motivo polo cual eu penso que sería interesante aproximarse ou tracer esa política lingüística deses países á Galiza sería que sería un reforzo galeguizador moi importante, e ademais sería un reforzo galeguizador interno en dous sentidos. Por un lado, para a norma autónoma, non? Estou falando desa eventualidade en que van conviver as dúas normas, non? Por un lado, para a norma autónoma, porque é evidente que hoxe a norma autónoma ten dificultades para protexer moitas unidades lingüísticas galegas exclusivas en relación ao castellano, porque son unidades lingüísticas que xa son prescindíveis comunicativamente na Galiza. Hoxe na Galiza para falar ninguén necesita de dicer a palabra esquecer, non? Unha persoa pode falar galego perfectamente e dicer olvidar. Esa imprescindibilidade desa palabra recuperaría
a través do contacto co portugués, non? A través da comunicación co mundo lusófono. Entón, habría un primeiro reforzo galeguizador nese sentido, mas, e isto moitas veces isto non se ten dito, tamén para a norma internacional, quer dizer, tamén para os utentes da norma reintegrada, como eu propio, pois a existencia dunha norma autónoma protexería moito vocabulario que ficaría desprotegido se non estivese aí ao lado. Non? Pois, por exemplo, eu podo ter tendencia, polo facto de me relacionar con outros países lusófonos, a, cando existen dous sinónimos galegos, por exemplo, pois preferir aquel que me comunica con outros países lusófonos con maior facilidade. Non? E é moi probable que eu sustitúa brétema por nevoeiro. Tamén o considero galego e tamén brétema está nos dicionarios portugueses, mas é evidente que brétema non se usa nos outros padróns lusófonos e nevoeiro é un pouco menos usado do que brétema aquí. Non? E entón, a simple existencia dunha norma autónoma tamén axudaría aos utentes da norma reintegrada a conservar ese léxico patrimonial. Non? Moitas veces, en relación a este reforzo galeguizador, pénsase ou tense dito que sí, efectivamente existe certo consenso de que o portugués proporcionaría ese reforzo galeguizador ao galego, mas insístese moito en que tal vez o poda facer na linguaxe técnica ou especializada, mas que noutros casos non. Noutros casos non necesitaríamos o portugués para nos reforzarmos. E eu penso que hoxe en día xa non é así. Non? O portugués sería un reforzo galeguizador en prácticamente todos os ámbitos comunicativos do galego. E vou demostrar brevemente con un exercicio que eu uso nas aulas de portugués no nivel B1, cando o nivel B1 é despois dos alumnos pasaren todo un ano facendo o nivel A2, non? E cando chegan ao nivel B1 eu pregunto a eses alumnos, eu digolles que fagan unha lista de unha dúcia de erros, non? Que eles cometen e que gostarían de, ao longo do ano, ir correxindo, non? Ir pois, insistindo máis neles ou o que sexa. Entón facemos un exercicio que é facer este cartaz e polo nas aulas, nas paredes das aulas, e entón cada alumno paga 5 céntimos cada vez que comete un erro destes, dos que hai aí, non? E ao final, pois, facemos un xantar ou eu vou ao Brasil, non sei, algo facemos con eses 5 céntimos. Mas a cuestión é que dos 12 erros que os alumnos escolleron hai 2 anos, este exercicio é de hai 2 anos, vedes que a lista que eles din, estes son erros que eu dou constantemente e que gostaría acabar o B1 sen dalos, non? Son esa, non? E de todos eses erros que son 12, en 8 casos, as persoas non estarían a aprender só portugués, senón que estarían, de alguma maneira, reforzando o galego, non? Quer porque a palabra que se corrixe ou a corrección vai ao encontro de algunha palabra que está en concorrencia con un castellanismo sustitutorio na sociedade, como, por exemplo, ben por bueno, non? Quer porque dentro das palabras galegas, cando hai un par en que unha palabra non coincide co castellano e outra sí, o portugués costuma reforzar o elemento do par que non coincide co castellano. Non? Entón, produciríase a través do portugués un reforzo, non? En 8 das 12 palabras que eles escolleron para correxir ao longo dun ano. Non? E, mas, isto que se pode pensar, no fundo son 12 palabras, a lingua é moitísimo máis ampla, eu fixen un levantamento de unidades lexicais diferentes do castellano que existen nun manual de galego que damos na Escola Oficial de Idiomas, non? Que usamos na Escola Oficial de Idiomas. E confronteino con un manual de portugués, non? Que tamén damos no nivel A2 da Escola Oficial de Idiomas. Confrontei concretamente as unidades 4 deses dous manuais. Agora, por falta de tempo, non vou entrar nesas tabelas, non? En que fago o confronto desas dúas unidades, despois, se queredes, no debate, pois entramos un poquinho máis sobre o asunto, mas a miña conclusión é que o portugués, nese nivel e concretamente nesta unidade, exerce un reforzo do galego, das unidades distintivas do galego diferentes do castellano, quer dizer, dos ítems lingüísticos exclusivos do galego en relación ao castellano, de 82%. Non? É elevadísimo o reforzo que se produce aí a través do portugués. Non? Até se podería dicer,
non? Con esas percentaxes que, dando portugués nas nosas escolas, se désemos portugués ao lado do galego, realmente estaríamos multiplicando o galego por 2, non? Estaríamos dando o galego 2 veces. Entón, para concluir, porque xa cheguei aos 20 minutos, verdade? Para concluir, simplemente quero destacar unha cousa. Este reforzo, que xa é importante nas aulas, a través da docencia que experimentaríamos co portugués, non debe ficar, do meu punto de vista, nas aulas. Quer dizer, nós non nos podemos conformar, o movimento galeguizador non se debe conformar con algún día introducir o portugués no ensino para, dese modo, reforzar o galego. Ese reforzo témolo que levar tamén á sociedade. Como dixo outro día Enrique Monteagudo nunha frase que me pareceu moi feliz da súa exposición, o ensino formal debe estar aí para reforzar a aprendizaxe informal que se fai dunha lingua na sociedade. Quer dizer, se algún día quixermos utilizar o portugués como reforzo do galego, non vai bastar con que o introduzamos no ensino, senón que vamos ter que tolerar tamén o seu uso na sociedade e o ensino vai ter que servir para reforzar esa tolerancia do uso do portugués na sociedade. E concluo por aquí. Pois moitas grazas, Eduardo. Esquecime de dar o título da presentación del, que era Padronización do galego e converxencia con o portugués, a proposta da binormatividade. Agora imos darlle a palabra a Fernando Ramallo, que propuxo como título a estandarización do galego desde a perspectiva sociolingüística. Tes a palabra, Fernando. Moi ben, boas tardes a todas e a todos, as persoas que estades aquí na Facultade de Filoloxía da Universidade de Santiago e tamén as persoas que estades seguindo este evento a través da internet. Quero agradecer ao Instituto da Lingua Galega e particularmente ao profesor Enrique Monteagudo por este convite a esta serie de debates e de reflexións ao redor do estándar e da estandarización da lingua galega, que xa leva un tempiño correndo neste último mes de febreiro e no que levamos de marzo. Teño que decir que non poden asistir a moitas das charlas previas por coincidencias con outras obrigas. Si asistín á última, tal vez algunhas das cousas que eu diga aquí a mellor están ditas previamente, non o sei, pediría disculpas nese sentido. Pero o que vou facer é o seguinte. Pídeseme que fale sobre, neste congreso, non sei como chamarlle, neste simposio, non sei como, en fin, sobre a cuestión do estándar desde a sociolingüística. Por tanto, a pregunta que teño sobre a mesa inicial é que supón reflexionar sobre o estándar desde a sociolingüística. E o que, non sei se esperades máis ou menos do que eu podo decir aquí, pero o que veño a contar aquí é unha serie de problematizacións. É dicir, vou poñer sobre a mesa algunhas problemáticas probablemente ou sen probablemente ben coñecidas e ben reflexionadas previamente, pero que, na miña opinión, continúan abertas. Por iso as traio aquí, non porque sexan xa problemáticas históricas resoltas e que teñan necesidade simplemente dunha revisión. Non, eu creo que seguen abertas, e iso o que vou facer. Así que, en fin, son consciente de que van quedar un pouco así no aire, verdade? Pero intentarei que sexan o suficientemente claras, polo menos a miña posición, para ese debate que pode haber posteriormente despois desta mesa redonda. Así que o primeiro é problematizar, verdade? Así que o estándar, desde logo, é falar do estándar é falar dun problema. E desde a perspectiva sociolingüística, dunha problematización, máis que dun problema. E desde a perspectiva sociolingüística o que nos interesa é analizar esa problemática desde o uso social das linguas. É dicir, estamos na sociedade, analizamos as conductas, as prácticas, tamén as ideoloxías arredor dun determinado concepto, neste caso, ao redor dun concepto, pero tamén dunha práctica, dunha tecnoloxía, verdade, que está ao redor de todo o que significa estandarizar e normativizar, ainda que tamén farei algún comentario que son para min cousas distintas. Non estándar e normativismo non son sinónimos, polo menos tal como eu os entendo. Non sei se escoita ben, porque ás veces noto... Sí, escoítase ben. Sí, ok.
Vale, entón vou dividir en tres partes moi breves. A función do estándar, a realidade, desta miña perspectiva, do estándar, e logo vou introducir brevemente unha reflexión sobre que significan as neofalas para falar, discutir e problematizar a cuestión do estándar. Así que, se nos preguntamos e situamos desde esta perspectiva problemática cal é a función do estándar, no caso galego, particularmente, aínda que evidentemente isto se pode expandir ao resto das linguas, o estándar ten unha función de modernización da lingua. Isto é obvio, e no caso galego tamén, se pensamos os cambios que houve na propia lingua desde a perspectiva social, xa non desde a perspectiva estrictamente lingüística, no galego desde os anos 70 hasta a actualidade está claro que a modernización do idioma é evidente e é obvia. Tamén o estándar tivo unha función de democratización do debate arredor da lingua e da sociedade que continúa hoxe e que acabamos de escoitar unha peza fundamental dese debate que continúa vivo, o normativismo que se acaba de expoñer neste momento polo interlocutor que me antecedeu, verdade? Así que o debate continúa aí. Cando digo democratización é que evidentemente todas as posicións sobre o estándar deben ter espazo para discutir sobre elas, para dialogar sobre elas, para reflexionar sobre elas. E logo, outra das, por tanto, se continúa esa democratización ou ese debate, e, por outro lado, e tal vez a máis importante, creo, en función dos estándares da perspectiva sociolingüística, é a construcción e o fortalecemento dunha identidade comunitaria. A idea de que creemos un estándar cos problemas que isto poida supoñer, coas diversidades que isto pode entrañar, pero que serva para construir ao redor dese estándar ou fortalecer unha identidade comunitaria. Non vou falar aquí de identidade nacional, que podríamos leválo por aí, dunha identidade estritamente lingüística, sino algo máis identidade comunitaria. Non? Así que estas, eu creo que, en principio, de maneira un pouco, teórica, se queredes, son as funcións do estándar. Pero vou ao segundo punto. Cal é a realidade do estándar na perspectiva concreta de Galicia? Aparte desa contribución destes tres puntos que acabo de decir, modernización, apertura o continuo debate e construción e fortalecemento desa identidade comunitaria, en realidade, a realidade, polo menos desde esta perspectiva sociolingüística, tendo en conta os falantes, as prácticas diarias de uso, é que estamos ante un proceso controvertido, desde logo. Un proceso controvertido é de feito desde o punto de vista da súa elaboración, da súa codificación, da súa implementación, seguindo a Haugen, un proceso non ordenado. Non sigue esa orde que Haugen postulaba ou propoñía nas súas 4 etapas, selección, codificación, implementación e elaboración. Non necesariamente no caso galego foi así, verdade? Porque codificación e elaboración surdiron, digamos, nun momento compartido, verdade? Se analizamos o proceso desde os anos 70 hasta ahora. En todo caso, o que quero deixar aí é que ese proceso é un proceso controvertido e que non hai unha definición válida que a todo o mundo satisfaga. A segunda cuestión, na realidade, é que relevancia tivo a estandarización do galego, se a damos por pechada. Abramos despois a reflexión sobre o binormativismo, pero ese é outro estándar, é dicir, eu entendería como unha dobre estandarización, máis que un dobre normativismo, logo direi, entón, nese sentido, esa diferencia entre estándar e normativismo, que non comparto, esa igualdade, non? Que relevancia tivo na dignificación e no recoñecemento da lingua o proceso de estandarización de Galicia dos últimos 40 anos. E aí diferencio dous elementos que sei que están na charla despois de Regueira, polo título que daba, pero as ideoloxías que se mobilizaron alrededor disto, a de autoridade e a de legitimación. Nese sentido, o estándar contribui claramente á legitimación do galego como lingua válida para todas as funcións diarias de todos os ámbitos. Pero, por outro lado, o estándar tivo un peso moi menor e, en todo caso, mesmo discutible na autenticidade da propia lingua. É dicir, que asistimos agora mesmo, nos toca xeracionalmente, se este debate o temos no 2050 ou no 2100, pois probablemente estea desde outra perspectiva, pero nestes momentos asistimos justamente a esa dobre convivencia social, persoas que se sinten perfectamente anónimas
e que non se identifican co galego tradicionalmente falado en Galicia, e persoas que se sinten autentificadas, auténticas, co galego que se fala en Galicia, pero que están moi distantes do galego estándar. Non? Así que a pregunta sería que relevancia tivo a estandarización nesa dignificación e no recoñecemento. Desde logo que o recoñecemento debe, fundamentalmente, o recoñecemento da lingua debe moito ao proceso de estandarización, pero non é suficiente. Non? Aí hai esa loita ideolóxica que está sobre a mesa entre autoridade, legitimación, autenticidade e mesmo anonimato. Non? Precisamente os neofalantes, non? Tan de moda en estes momentos, non só na realidade, sino no discurso académico e político, como suxeitos que non ocupan ningún lugar. Non? Ben, outra das cuestións de debate alrededor desta idea da realidade do estándar é o paso da norma descriptiva, aquelo, desde o punto de vista sociolingüístico, de escribir o que é normal na sociedade, a o estándar como unha norma prescriptiva, fundamentalmente ligada á escritura, certo é, na oralidade hai moitas máis dificultades neste sentido, non? Pero, digamos que se hai unha forte vigilancia desde a sociedade sobre a cuestión normativa, fundamentalmente na norma escrita, ese prescriptivismo e a veces proscriptivismo permanente, non? A discusión aí sería, que xa sei que se tivo hai moitos anos, pero eu poño sobre a mesa, que é normal? Que é falar galego normal, o que é normal falando de galego, falando ou escribindo galego. Non? Por exemplo, precisamente por ese carácter prescriptivo, sabemos que hai moitas persoas, bueno, non sei se moitas, vou quitarlo de moitas, hai persoas que saben escribir en castelán, pero non saben escribir galego, e que falan galego, e que séntense cómodas escribindo castelán, pero non en galego. Sobre todo, en este caso, falantes naturalmente non escolarizados, non persoas que non pasaron por o sistema educativo e que teñen fundamentalmente apegos co galego tradicional. Este debate sobre estándar normativo que decía antes, o que quero decir é que os usos fora do estándar tamén son normativos. É dicir, onde está a cuestión normativa? Solo está ligado ao estándar e está asociado, aí é un sinónimo, moitas veces aparecen escritos o uso estándar, o galego estándar o normativo, o desde logo normativo tamén é o galego reintegrado, naturalmente, que é normativo, e é estándar tamén nese sentido, pero non responde normativo no sentido de é oficialmente recoñecido. Esta discusión, por exemplo, entre estándar e normativo, creo que hai que evitala, non? O falamos normativo, un concepto distinto, máis legal e menos social, ou senón tamén, obviamente, os usos fora do estándar se rexen por normas. Nese sentido, bueno, era outra cuestión a poñer aí. Logo, outro tema nese uso real é que creo que hai certa fetichización, certa idealización na construción do estándar do galego. É dicir, creo que o estándar se construiu desde un afastamento claro do suxeito falante. Por moito que se estea falando dun supradialectalismo, que é como adoitan construirse os estándares, desde logo, non? Pero ese supradialectalismo tivo como consecuencia que o afastamento sexa moi evidente desde o punto de vista dos falantes tradicionais. A todos e a todas nos pasou. Eu fixen bastantes ou moitas entrevistas no rural e a xente me falaba castelán. Xente que, cando eu falaba neste galego que estou falando aquí, me cambiaban al español e me decían moi bien que era tal, pero eu preguntaba, pero por que me fala usted castelán? Que non entendo, dice, non, é que ese galego seu é un galego que non ten nada que ver co galego meu, é moi bonito, moi bo, é moi... E isto creo que continúa. Non estou falando de entrevistas feitas hai 70 anos. Creo que continúa e, por tanto, na construción do estándar eu creo que houve un afastamento real co suxeito falante e non sei se se pode facer outra maneira. Ollo, non sei se pode facer outra maneira. Por tanto, desde esa perspectiva sociolingüística, creo que hai unha concepción idealista da lingua e da sociedade e, nese sentido, o estándar entendo como unha tecnoloxía, efectivamente, que creou un suxeito consentidor, digamos, do estándar, non sei que aceptou o estándar con normalidade, certo é, pero tamén, e aí continúa,
esa oposición, esa discusión, esa confrontación. Que pasa? Que nos toca vivir no medio deste proceso. A inmensa maioría das linguas que coñecemos foron estandarizadas séculos atrás, está eso pues, absolutamente asumido, e o galego non, estamos justamente no medio deste proceso. Por eso está esta discusión. Así que, en certo sentido, tamén é unha intervención nos dereitos das persoas. Así que é unha forma de imposición, está, desde a perspectiva sociolingüística. É dicir, eu non podo falar como me dá a gana porque, falar probablemente sí, pero non podo escribir como me dá a gana, non podo dirixirme ás institucións en un galego que se pode, en fin, considerar precario, castelanizado, lusofonizado, o que sexa, que, en fin, desde perspectivas diversas, porque hai sancións a este respecto, sancións sociais ou mesmo non recoñecemento. E, en ese sentido, pode calquera solución, non a solución, por suposto, únicamente a solución actual, non? Calquera solución é unha intervención nos dereitos das persoas, que eso ten prezos, naturalmente, non? A favor do estándar, que prezos hai? Efectivamente, hai, se estamos a favor do estándar, un dos prezos que hai que pagar é a reducción da diversidade e moitos máis falantes afastados do propio, do falar do século XX, de inicios do século XX, século XIX, e para atrás. Non estar a favor do estándar, da estandarización, sobre todo en linguas minoradas, no caso do galego, sería claramente unha perda de expansión. E isto, o prezo, eu creo que é maior. O prezo de non apostar polo estándar. Por tanto, todo o que acabo de decir, desde logo, significa reflexionar, en a miña opinión, a favor dos procesos de estandarización, coas dificultades que todo iso ten. Por iso a pregunta é, o estándar serviu para aumentar o número de falantes? Antes dixen que para o recoñecemento sí, para o número de falantes non. Para o número de novos falantes probablemente sí, pero se vemos a evolución dos falantes de galego dos últimos 50 anos, desde que temos, digamos, codificación, estandarización, se a pregunta é, serviu para isto? A resposta que eu vexo, cos datos e as análises, é que non. Entón, tamén é un elemento a ter en conta, non? Esta cuestión, esta reflexión. E para rematar cúmulo, digamos, de problemáticas posibles, estaría o que ten que ver coas neofalas, non? Co neofalantismo, o estándar e as neofalas. Fai falta, eso sí, un estudo a fondo sobre neofalas. Hai xa corpus recollidos, pero fai falta estudos máis alá dos ben feitos xa tamén no Instituto da Lingua Galega, fonéticos, entonativos, etc. Desde esa perspectiva hai moitas cousas feitas, pero desde outras perspectivas as neofalas están sen estudar, desde o punto de vista estrictamente lingüístico, non? E a pregunta é se realmente hai un estándar exclusivamente nas neofalas, e realmente se todos os neofalantes, isto sí que ten resposta clara, falan estándar ou non. Ata agora, tal vez, unha boa parte, pero empezamos a detectar ahora mesmo neofalantes propiamente de zonas ou da zonificación galegofalante tradicional. Empeza pola sustitución lingüística a emerxer neofalantes en lugares de menos de 10.000 habitantes. É dicir, persoas que escoitaron galego toda a vida de pequeniños, pero pasaron a falar castelán, evidentemente, por razóns digamos, da modernidade da lingua nos últimos 30 anos, pero que agora empezan a recuperar o galego que falan xa a súa mamá, a súa papá, os seus avós e as súas avós. E, por tanto, hai un neofalante que ese non é un usuario do estándar, porque a lingua na que está habituado, acostumado, en fin, coa que interacciona son variedades dialectais ben localizadas. Non? Por tanto, son neofalas antiestándar, igual que a lusofonía, igual que o reintegrado. Un día preguntáballe a Álvarez Cáccamo, decíalle, oye, eu creo que todos decía eu, maioritariamente os reintegrados son neofalantes, e me decía, algo me extrañou, en absoluto. A maior parte da xente reintegrada é falante tradicional. A mí eso resultou bastante extraño, non teño máis información, non? Pero me decía que que a xente que se fai reintegracionista é falante tradicional de galego. En todo caso, sexa eso ou non, realmente estamos ante falas que non responden ao estándar, bueno, en fin, é simplificado no ILGA e na Real Academia Galega e, por tanto, oficial en Galicia nestes momentos, verdade?
Así que esas neofalas antiestándar tamén sería interesante reflexionar sobre elas e non quedarnos solamente con que o falante, o neofalante, é un usuario de estándar precarizado moitas veces, con esa continua vigilancia social, etc. Por tanto, para rematar en este sentido, o único que teño que decir é que o mundo, que quería rematar con esta idea, o mundo normativo, e en este caso sí que asocio normativo a estándar, pon límites continuamente á acción humana, non sobre o que se pode dicir, senón orientar a inclinación a favor dunha conducta conveniente para o grupo e para a comunidade. E sobre isto, creo que continuamos debatendo porque non se atopou unha solución perfectamente válida e non creo que sea fácil, mesmo o normativismo falado previamente, sexa esa a solución para dar por rematado este debate, estas problemáticas ao redor do estándar. É dicir, non sei se a mellor era desestandarizar. Quen sabe? Grazas. Moitas grazas. Entón, imos de ceder a palabra a Xosé Luis Regueira, que fala sobre o debate sobre a autenticidade e a identidade do galego estándar. Escoitas, sí. Primeiro quero agradecer tamén aos organizadores deste simposio, en especial a Enrique Monteagudo, pois que me convidase a estar hoxe aquí falando sobre esta cuestión, que na que últimamente teño posto algún interese sobre a cuestión da autenticidade, as ideoloxías lingüísticas e todo isto, e sobre todo tamén polas intervencións anteriores de todo este simposio que eu, por fortuna, si puiden seguir, nas que saíron unha cantidade de temas e de ideas que realmente que temos que explorar e que nos van facer reflexionar bastante. Pero ben, eu, en principio, non traballo co estándar só tangencialmente porque eu, por alguna razón, vinme implicado, sobre todo, coa cuestión do estándar oral. Entón, a partir de aí, para mí o achegamento ao estándar é un pouco diferente. Pero eu quería, vou facer agora aquí uns apuntamentos previos, tamén, algunhas ideas, vou procurar manterme no tempo, e precisamente para non, como os que me coñecedes, sabedes que tendo a falar moito, pois fixen un esquemiña de tal para non sair moito do rego, para non escapar moito do rego. Quería facer un apuntamento previo, porque a cuestión do estándar, vai por diante que evidentemente non estou criticando a organización deste, estamos aquí en un simposio sobre o estándar, pero a min chama a atención que, digamos, que está xustificado desde o punto de vista académico, científico, etc. Pero chama a atención que se botamos a vista atrás, a cantidade de tempo, de enerxías que na lingüística galega levamos todas estas décadas discutindo sobre o estándar. Aquí mencionouse que levamos casi desde os anos 70, estamos xa desde os anos 70, que van 45 anos, polo menos, que estamos discutindo sobre o estándar, ou cerca de 45. Claro, cal é a razón de que realmente dediquemos todas estas enerxías, todo este tempo a discutir sobre o estándar? Eu aquí vou ser un pouco provocador, se me permitides, non quero faltarlle ao respeto a ninguén, pero vou ser un pouco provocador, pero tamén autocrítico, é dicir, tamén falo de min mesmo, é dicir, eu inclúome dentro disto, non? Hai causas obxectivas que se teñen dito aquí, o estándar é moi recente, estamos no medio do proceso, e, polo tanto, digamos, é un debate que estamos vivindo en pleno, non? Pero, a parte desas causas obxectivas, a mí pareceme que a cantidade de enerxías e de tempo que estamos dedicando a isto é desproporcionada. Entón, pois hai distintas posibilidades. Eu aquí, por eso, vou ser un pouco provocador. Hai unha posibilidade que é que, ao mellor, estamos discutindo sobre o estándar porque, en realidade, digamos que é unha zona, un terreno no que nos sentimos relativamente cómodos. Estamos nun debate, basicamente, este debate prodúcese en ámbitos universitarios, de vez en cando sai á prensa, pero somos máis ou menos xente de ámbitos universitarios ou que estudamos algunha carreira, etc., os que estamos discutindo sobre isto. Que iso é lógico, non? De certa maneira, somos esas elites das que falaba Mario Herrero, por exemplo, no seu libro de Guerra de Grafías, Conflito de Elites. Sí, formamos parte desas elites, de alguna maneira. En certa maneira, estamos nun terreo coñecido, un terreo cómodo, no que coñecemos os nosos oponentes, sabemos os nosos argumentos, sabemos os argumentos dos nosos oponentes, sírvenos para consolidar, en certa maneira, as nosas posicións, para atraer, para reafirmarnos nas nosas posicións, pero
ao mellor resulta que, mentras estamos nesa... É unha especie de zona de confort, na que discutimos sobre as nosas cousas dentro do noso ámbito con mensaxes dirixidos cara ao interior dese círculo no que estamos inmersos, non? E mentres que, ao mellor, mentres tanto, pois estamos evitando, non estaremos evitando, en certa maneira, confrontar o monstro que temos á porta e que xa se nos está metendo dentro das nosas propias casas. Non? Quer dicir que, por exemplo, diriximos moi poucos esforzos realmente a idear ou a imaginar como podemos mellorar a situación do galego na sociedade. É dicir, que lle estamos dicindo á sociedade en xeral? A sociedade non universitaria, non do noso propio círculo. E máis, estamos lle dicindo algo? Non estou inseguro. Este é un problema xeral da cultura galega, non? Bueno, polo menos eu teño esa visión autocrítica da cultura galega de que temos moitísimos mensaxes dirixidos cara ao interior, pero moi poucos dirixidos cara ao exterior. Realmente, que lle estamos dicindo á sociedade galega do que é a cultura galega, do que é a lingua galega? Non sei se lle estamos dicindo algo, sequera, non? Entón, eu creo que aí, a mellor, teríamos un pouco no sentido do que falaba Ramallo, non? En parte desta cuestión. Ben, xa digo que iba a ser un pouco provocador. É dicir, dá a impresión de que estamos esperando a que alguén veña e que resolva o problema, pero desde arriba non vai vir ninguén. Desde arriba non vai vir ninguén. É dicir, que non vai vir unha Secretaría Xeral a que nos resolva, non vai vir unha dirección, unha presidencia da Xunta resolvernos o problema, xa sabemos o que hai, non? É o que temos para os próximos anos. Non temos unha alternativa plausible a esa situación. E que estamos facendo desde abaixo? Estamos facendo algo, non? Vale, enchemos a Praza do Obradoiro para defender a lingua, pero cando marchamos da Praza do Obradoiro para as nosas casas, que facemos? Non? Bueno, esa é unha reflexión tamén para mí, non? Por exemplo, non estou dicindo que non haxe iniciativas, pois, por exemplo, a Asociación Puntogal, pois xorde da iniciativa privada, externa. É un logro moi relevante, do meu punto de vista. Ou a Escola da Semente, por exemplo, as escolas da Semente. Pois son iniciativas que veñen de abaixo a arriba e que son moi relevantes, porque están incidindo nos comportamentos da xente. Pero cantas máis desas podemos sumar? Hai algunhas máis, pero realmente estamos... Entonces, estamos, de certa maneira, creo que estamos moi cómodos nestas discusións do estándar, pero se saímos aí, ímos aquí a vista alegre e dicimos á xente as discusións do estándar, sobre tal, pois non sei moi ben o que encontrar, a resposta que poderíamos encontrar. Ben, non quero estenderme porque non quero estenderme do tempo. É dicir, eu, de todas maneiras, volvo ao rego, e entro no rego agora. Nestas discusións, o meu achegamento á cuestión do estándar é máis desde un punto de vista como lingüista, é máis, vinme moi reflectido, por exemplo, na intervención de Carla Amorós, na primeira xornada, e, polo tanto, non entro aí. E despois, o meu achegamento é máis desde un punto de vista social e ideolóxico, non? Podemos partir dunha frase de Robert Lepage, que dicía xa nos anos 80, que dicía que a estandarización dunha lingua supoñía a institucionalización, a totemización e a reificación desa lingua. Ben, a institucionalización. O estándar é unha institución. É unha institución de carácter político. É dicir, a academia, como dixo outro día Gabriel Rei Doval, ten a potestade sobre certas partes da configuración do estándar galego, pero por delegación do Parlamento. E subiuse moi claramente agora, pois, por exemplo, nas discusións do acordo ortográfico do portugués, non? En decembro do 16, o presidente da Academia das Ciencias de Lisboa, Artur Anselmo, dixo: a Academia vai rever acordo. Este era o titular do xornal Público. A Academia fixe un informe e en febreiro do 2017 o ministro, no decir 2 meses despois, o ministro dos Negocios Estranxeiros dixo: Goberno rexeita rever o acordo ortográfico. O ministro dos Negocios Estranxeiros.
e o acordo non se reviu. Dicir, quen ten de que estamos falando? Estamos falando dun acordo internacional, dun tratado internacional ratificado polos parlamentos dos países que o asinaron. Entonces, ata que punto estamos falando de ortografía? Ou estamos falando de outra cousa? Estamos falando dunha cuestión que trascende. Estamos falando dun tratado internacional de carácter político. A reificación das linguas empeza coa escrita, non? Coa escrita a lingua faise externa aos falantes, ás persoas que a falan, e queda fixada, idealmente, non? É dicir, a única forma de lingua fixada, idealmente, fixada é unha lingua morta, non? O latín está fixado, pero a partir de aí as linguas evolucionan e cambian, pero idealmente fixadas son as formas escritas da lingua. E máis, desde ese punto de vista, a reificación vai ata que concibimos as linguas como algo que pode ser obxectos externos, que poden ser contidos en dicionarios, en gramáticas, etc. Entonces, por exemplo, eso non me estendo. E aquí quero apuntar que o estándar oral é de outra natureza. Como xa dixemos varias veces, non? É dicir, o estándar escrito é coercitivo, é dicir, se que hai que escribilo con H, porque senón non é falta, e podemos non ter un posto de traballo, por exemplo, porque suspendemos unha oposición. É algo totalmente coercitivo. Podemos suspender unha materia, non? Escribes, pero iso non sucede, por exemplo, con cuestións de fonética. Falabase da geada, por exemplo, falamos moito de geada, pero que pasa, por exemplo, coas 7 vogais do galego? Eu coñezo bastantes profesores de galego, numerarios, tanto universitarios como de ensino medio, que non teñen as 7 vogais de galego, e son profesores universitarios, ou son profesores de galego, porque foron alumnos meus, non? Por exemplo, moitos deles. Entón, é un carácter diferente. É dicir, como se configuran incluso, por exemplo, hai unhas normativas ortográficas que están claramente explicitadas, pero en cambio non hai os estándares orais non se presentan como normativas, presentanse como descripcións. Entón, é o galego tal como se fala, o inglés que se fala na BBC, o alemán que se fala en certos programas informativos desde as televisións públicas alemanas. Ese é como presenta o Duden, por exemplo. Ou no volume da Real Academia, referido á fonética, pois fala di que é unha descripción de como se fala las clases cultas de hablantes cultos de las capitales de los principales países de habla hispana. É unha descripción, descríbese. Entón, como se configura? Configúrase por procesos de outra natureza diferente, non? Entón, decir que deixaría un pouco a parte, porque leva outras implicacións. Claro, e a totemización. A totemización vai eu entendo como o sentido da ideoloxía, non? As ideoloxías do estándar. De como a ideoloxía do estándar, por unha parte, na idea de que James e Leslie Milroy, que dicían que o estándar é máis unha idea que unha realidade, non? Unha idea. De feito, falamos de norma ideal, é dicir, unha idea que temos do estándar, de que non sexa unha auténtica realidade material, e tamén a idea de que esa variedade é superior ou é mellor ao resto das variedades, non? Esa que podemos chamar ideoloxía do estándar. Esa ideoloxía do estándar, en realidade, eu creo que está bastante fondamente arraigada na sociedade galega, por exemplo. Verse, por exemplo, cando a xente discute, sobre todo nas redes sociais, que todo aquilo que non está no dicionario non existe, ou polo menos non é legal utilizalo, ou entende, non? É dicir, estou pensando na ideoloxía que expresa a xente, non? Ou non é legal, ou polo menos está nun estatus inferior, e a xente parece moi mal que aquela palabra, pois que se di na súa vila, que se di que di súa avó, etc., non este en tal dicionario, non este en... Non? Que quere dicir que non está no dicionario? Non quere dicir nada, non? Quere dicir que non está, punto, non quere dicir moito máis, non? Que non foi recollida. Sigo. É dicir, a mí o que me interesa, sobre todo, é estas discusións sobre o estándar, estas ideoloxías sobre o estándar,
que nos están dicindo sobre a sociedade na que vivimos, non? Porque as discusións sobre a lingua nunca son só sobre lingua. Explicaba moi ben Marcos Baño, non? Cando vías que as discusións sobre a lingua no Brasil estaban ligadas con cuestións de clase, con cuestións de etnicidade, con cuestións de raza, etc. É dicir, aquí a sociedade galega non é a sociedade, non, Galicia non é Brasil. Temos unha sociedade máis cohesionada, pero é unha sociedade na que hai desigualdades, en que hai estratificacións e hai desigualdades. Entón, moitas destas discusións, o que nos están, a mí o que me interesa é que nos están dicindo da nosa sociedade, de que estamos discutindo realmente. Non? E desde este punto de vista, creo que trátase dun terreo de disputa ideolóxica e política tamén. Non? E aquí está o concepto de autenticidade como central. Evidentemente, hai unha necesidade dun estándar que é percibida socialmente, non? Tanto por razóns obxectivas, é dicir, unha lingua administrativa unificada ou algo así, como por razóns de tipo simbólico e político e ideolóxico. É dicir, por un lado, unha defensa fronte ao español, non? Que acabas de mencionar ti, que esa necesidade de ter un estándar para defenderse, e, por outro lado, para a construción dunha identidade comunitaria, nacional, ou que queiramos chamarlle, non? Que son realmente, entonces, estes debates, creo que estamos negociando socialmente non só o carácter dese estándar, senón tamén algunhas outras cuestións que están relacionadas. Por un lado, ese conflito de élites, do que falaba Mario Herrero, pero tamén a nosa posición relativa dentro do tabuleiro interno. É dicir, no sentido da distinción de Bourdieu. Non? E aquí podemos, eu vou mencionar dous tipos de quedan 5 minutos, así que dous tipos de debate. Un é o dos neofalantes. Menos. Non, empecé ás menos 10. Que se teño o reloxo aquí. O asunto dos chamados neofalantes e os chamados paleofalantes. Que esas etiquetas en sí mesmas xa son de grande interese, porque neofalantes é unha etiqueta posta desde fora, é dicir, é unha etiqueta deslegitimadora, no sentido de que ti és neofalante, non és un falante auténtico, non és un falante nativo, etc. Os neofalantes despois asumiron esa etiqueta, algúns neofalantes asumiron esa etiqueta, a idea é que son posicións que tes dito ti tamén en Ramallo como posicións socialmente construídas, non? Deronlle a volta dicindo, bueno, pues non somos neos, somos modernos, pero vos sodes paleofalantes ou desantigos, non? Entón, digamos que nós somos modernos, urbanos, tal, e vos sodes antigos, rurais, non? E agora hai paleofalantes que din, eu son paleofalante. Entón, como se xogan con esas etiquetas que é moi interesante desde o punto de vista ideolóxico, non? Pero eses os chamémosles paleofalantes que negan ou rexeitan o estándar, eu falo castrapo, o que está mencionado aquí, como algo artificial, alleo, feito por outra xente, no sentido aquel como que dicía Ferclo de someone else's language, non? Que non é a súa lingua, é outra xente, non? Pero, ao mesmo tempo, por esa variedade que ten sido cualificada como castelanizada, deturpada, híbrida, ilexítima, en certa maneira, non podemos encontrar bastantes literatura ao respecto, eles reivindican, pero tal vez como unha reivindicación, como unha afirmación de clase, non? A autenticidade, desde ese punto de vista, ven da raíz do local. A súa lingua ten raíz de local, é do seu sitio, é da súa familia, do seu grupo social, e a través diso construese unhas posicións de fidelidade, de lealdade a eses grupos sociais dos que proceden. Os dos neofalantes, estes teñen unha dobre discriminación por falar galego, además por non falar galego estándar. Os neofalantes tamén teñen unha dobre discriminación, xa está dito, non? Está publicado. Por un lado, por falar galego, e por outro, por non falar un galego auténtico, non? Que falar un galego artificial, non? E o seu son máis ben xente urbana,
universitaria, moi activa social e políticamente, digamos que a súa reivindicación ven desa importancia precisamente desa actividade, é dicir, da súa importancia tal. Aquela frase de Sechu Sende que dicía, o galego será neofalante ou non será. Non, o futuro será neofalante ou non será. Eu teño tido tamén xente que se dicía neofalante que me dicía que o seu galego era máis auténtico porque o seu galego estaba desprovisto de castelanismos. Entón que os falantes rurais tiñan moitos máis castelanismos. Non? Pero son axentes activos de normalización nun ambiente hostil ao galego. E, por outro lado, está o debate entre reintegracionismo e a norma Ilgarrac, se queremos chamarlle así, en que, claro, por un lado, a autenticidade do reintegracionismo está, sobre todo, no estándar portugués. No estándar portugués, sobre todo, portugués europeo. Hai unha construcción discursivas tamén sobre a lingua medieval e todo iso, o galego portugués, ideal un pouco, a idea dese galego portugués que existía na Idade Media, que ese galego portugués existe en Galicia, porque ata onde eu sei, en Portugal chamaselle portugués arcaico, portugués antigo, un galego portugués. Pero basicamente, a parte desas construcións discursivas, que, é dicir, todas son construcións discursivas, pois, por exemplo, é o que leva a que palabras como terreno, castellano, digamos, sexan vistas como lexítimas, ou, por exemplo, anglicismos como a camone ou como andebol no canto do castelán guiri, ou do castelanismo guiri, ou do calco balaumán. Pero está asociado a construcións identitarias de urbanidade, de modernidade e en parte de radicalidade política. Por exemplo, hai uns anos houve unha campaña que era Caña contra España, escrito con NH, nos dous lados, non? En Caña, en España. Pensade, nesa mesma pintada, con dous señes, significa algo diferente. Non? Teñen un significado diferente. Se fose con dous señes, sería outra cousa. Pero Caña contra España con NH significa cousas distintas. E despois estaría a norma Ilgarrac, se queredes, que, están os seus criterios están que poden tamén analizarse, están explícitos na introducción das normas, e que podíamos basealo nas bases ideolóxicas da construción nacional de Galicia, é dicir, o pobo ideal, o pobo idealizado tamén, a tradición, unha afirmación identitaria fronte ao castelán, ese purismo defensivo do que falaba tamén aquí Xoán Lagares, na introducción, por exemplo, limpo de canto alleo e innecesario hai incrustado na fala viva pola presión do castelán. Limpo, alleo, etc. É ao mesmo tempo un achegamento tímido, moi tímido, ao portugués. Esas están aí expresadas. E acabo. É dicir, esta é unha simplificación, un esquema, de algúns dos debates, deses debates por posicións ideolóxicas dentro do tabuleiro interno, realmente non se trata de quen ten razón, porque todas estas posicións teñen razóns, teñen as súas propias razóns, e teñen os seus propios discursos. Entón, a cuestión é que é tratar de ver de que estamos discutindo cando discutimos de estándar e cando discutimos de normativa, porque cando se fala de lingua nunca se discute só de lingua. E cando discutimos de ortografía, non discutimos de ortografía. Se as discusións fosen de ortografía, acababan nunha semana. Pero a cuestión é que non estamos discutindo de ortografía, estamos discutindo de algunhas outras cousas. Non? A cuestión é que, desde este punto de vista, eu creo que sí, é moi interesante toda a cuestión esta dos estándares, porque nos dá un punto de vista privilexiado para contender algúns dos debates e das loitas por espacios simbólicos que hai hoxe en Galicia. Por espacios simbólicos e non simbólicos, porque o poder, o galego ten un certo poder simbólico, pero non só simbólico, tamén poder material, non? Entón, realmente, o que estamos é discutindo un pouco iso, non? E claro, entender isto tamén nos pode axudar a confrontar o que dicía ao principio. Se entendemos isto e realmente nos poñemos claro de que estamos discutindo, pois ao mellor resulta que somos máis capaces de elaborar algún tipo de
de opción. Porque, claro, aquí o que sucede é que hai é dicir, aparece o galego estándar, e iso produce unha diversificación vertical do galego que non existía antes. Non é que o galego antes fose uniforme. Evidentemente, xa nos dicía Naira Vilas, non, estaba Balbino e perto estaba Manolito, non? É dicir, os dous eran da aldea, pero eran dúas cousas distintas, non? Pero non no sentido en que hoxe está diversificado, non había un galego nos medios de comunicación, da política, etc. É dicir, non había ese poder no galego. E claro, ese estándar superponse e impacta nas variedades autóctonas e produce unha serie de efectos que son os que estamos, precisamente algúns deles é o que estamos discutindo aquí. E desde ese punto de vista, eu creo que sí, o de estudar os estándares, pois creo que nos pode dar bastantes claves tamén para poder actuar noutros niveis. Bueno, deixo aquí porque xa me avisaron 3 veces de que estaba excedido. Moitas grazas aos tres relatores por acomodárense tamén o tempo que se lles deu. Eu son a veces un pouco antipático co tempo, pero dixen que estou aquí un pouco como defensor do público, así que creo que si nos limitamos o tempo que se nos dá, damos a máis oportunidade de falar, e ademais tamén no diálogo e no coloquio pódense aducir máis argumentos ou introducir máis cuestións. Temos sobre a mesa 3 perspectivas diferentes, en realidade, sobre a cuestión. Xa hai algunhas preguntas no chat. Animo as persoas, por suposto, as persoas que están aquí poden preguntar cando queiran. Tamén animo as persoas que están no chat. De momento, temos dúas persoas, justamente, ademais do ámbito lusófono, que dirixen preguntas a Eduardo Maragoto. Unhas preguntas chega do Brasil, di: profesor Maragoto, vostede pronuncia algo como situación, entendo que di. Esa realización existe nos distintos falares galegos ou é unha mudanza de pronuncia provocada pola proposta ortográfica? Hai outra pregunta que chega, neste caso, do ámbito portugués, de Portugal, quero dicir. Eduardo Maragoto fala en norma internacional do portugués, só que esa norma non existe. Concretamente, onde mora ele, norma portuguesa e africana, ou onde ele mora, norma brasileira. O exemplo sintáctico que dei multiplícase por centenas. Importa non esconder a questão. De momento tes esas dúas cousas sobre a mesa, Eduardo. Sobre, supoño que a pronuncia tipo situación, Sí. Sobre que é a norma internacional do portugués. Sobre a pronuncia de situación, hoxe en día, nas falas actuais do galego, é evidente que esta pronuncia, esta terminación, é unha marca do reintegracionismo, das persoas que usamos a norma reintegrada. Tal vez sexa a marca que nos caracteriza como grupo que estamos a favor dun estándar ou dun padrón determinado. A marca esa e a palabra Galiza serían as principais marcas que nos identifican na oralidade, mas non deixa de ser un restauro dunha terminación que chegou perfeitamente viva ao século XX nas falas galegas, non? Como proba a súa presenza constante en textos literarios e textos escritos do galego, do noso rexurdimento e até as irmandades da fala, non? Hai unha presenza constante desa terminación. De facto, nun dos textos máis emblemáticos do galego, que é o noso himno, concretamente no seu refrán, aparece 2 veces, non? Nazón de Breogán. E iso non é porque naquela altura non foi unha ultracorrezón galega, non? Iso supónse que esa terminación chegara a ese momento da historia do galego perfeitamente viva. Entón, o reintegracionismo é unha das terminacións que se empeñou en restaurar especialmente, non? En relación á terminación portuguesa, en xeral sábese
que no caso portugués houve unha confusión de terminacións de maneira que as tres terminacións medievais dos singulares de certas palabras, on, an e aun, esas terminacións pois confluíron en aun. Na Galiza non aconteceu, entón continuaron separadas esas terminacións e hoxe nas falas galegas temos on, an e au, aínda, non? Para irmão, can e canzón, por exemplo, mas concretamente esta última mantense, nós mantémola sen iode porque entendemos que se debe restaurar así, sen iode, porque chegou perfeitamente viva ao século XX, non? E a outra pregunta era, non a entendín tan ben. Bon, si, iso pareceme que ten que ver con a discrepancia que teñen portugueses e brasileiros en relación a si se pode considerar que existe unha norma única do portugués ou si xa deberíamos falar de dúas normas, non? No portugués. E ese debate na Galiza, polo menos o reintegracionismo, parécenos pouco relevante, non? Nos cando falamos do padrón reintegracionista, falamos dun modelo de lingua, non? Un modelo de lingua que ten en conta o portugués, calquer portugués, o producido en Portugal e o xerado tamén polo Brasil, non? E non estamos tan interesados agora en definir exactamente o código polo cual ese padrón é representado, non? De facto, no reintegracionismo, pois desde os anos 80, convivemos perfectamente con varios códigos ortográficos, non? Mas o que temos é un único modelo de lingua que é o que asenta no portugués. No portugués, no mundo, en xeral, non nunha norma concreta do portugués. Como a pregunta... Permíteme interpretar a pregunta, como a pregunta se refire directamente á sintaxe, entendo que se quere unha aclaración sobre se, por exemplo, se admitiría eso. Ele se achegou ou ele achegouse a norma de Portugal e a norma brasileira, quer dizer, a duplicidade normativa no terreo sintáctico. Sí, nos por questões políticas, obviamente, sempre vamos estar da mesma maneira que, por exemplo, nos Estados Unidos de América, hoxe en día, o que se ensina do portugués, a norma concreta que se ensina do portugués é a do portugués do Brasil. Na Europa, cando se ensina o portugués como lingua estranxeira, a norma que se costuma ensinar é a do portugués de Portugal. Nós, por proximidade xeográfica tamén, pois temos máis en conta, en xeral, o portugués xerado en Portugal que non o portugués xerado no Brasil. Até porque, en termos sintácticos, está máis próximo aínda do galego tradicional. Por exemplo, na questón da colocación do pronome. Mas non excluímos ningún portugués do mundo, nen desas dúas nazóns, nen das nazóns africanas, nen de calquer outro estado en que sexa oficial a lingua portuguesa. Non? Entendemos que todo o portugués, xerado en calquer parte do mundo, serviría para reforzar o noso galego. Moitas grazas, entendo que as preguntas que se chegaron polo chat están respondidas. Alguén dos presentes quere facer algunha pregunta ou algunha das persoas da mesa quere intervir? Bon, sí, xa que comecei respondendo a estas preguntas, en relación a algunhas cousas que se dixeron na mesa, o Xosé Luis Regueira preguntou reiteradamente para que queríamos o estándar, non? Eu penso que no reintegracionismo sí que existe unha resposta moi clara a iso, non? Nós sí que sabemos para que queremos o padrón e querémolo, non estamos envolvidos nunha polémica ortográfica por fetichismo, quer dizer, non? Nós queremos o padrón para definir fundamentalmente o noso espazo comunicativo. Pensamos que o noso espazo comunicativo ten que incluir o portugués das diferentes nazóns en que esta lingua é oficial, porque entendemos que é a mellor maneira de reforzar o noso galego. Non simplemente por unha cuestión numérica, por unha cuestión de ampliarmos o número de países en que se falaría a nosa lingua ou de ampliarmos o número de falantes que tería a nosa lingua, sino tamén por unha cuestión cualitativa, non? Porque é diferente que unha lingua sexa falada nun territorio que non ten Estado, que digamos que serían un Estado é sempre o mellor axente estandarizador, non? O mellor axente padronizador, o máis eficaz, a se unha lingua é falada
nun Estado, é moi diferente, non? Quer dizer, o Estado sempre proporciona moita maior estabilidade a esa lingua. E, no caso concreto do portugués, non é só un Estado, son 9, non? Entón, digamos que a estabilidade da nosa lingua multiplicaríase. E esa estabilidade nos considerámola fundamental para deseñar calquer proposta normalizadora futura para o galego, non? Esa sería a resposta. Despois, pois claro, no medio desa estandarización, pois é verdade que haberá algúns termos discutíveis, pois algúns castellanismos que entren por esa vía que se poden discutir, moitísimo máis ao contrario, mas en xeral temos ese modelo de padrón, ese modelo de lingua, non? Despois a codificación concreta, non? Pois pensamos que é posterior. Primeiro hai que chegar a un consenso, hai que chegar a un acordo sobre o modelo de lingua que queremos e unha vez que teñamos definido o noso espazo comunicativo, non? Pois xa entraremos neses debates de pormenor de se vai dicer terreo ou terreno ou se o castellanismo ou caña vai ser admisível nesa futura norma, non? Eu tamén quería intervenir, bueno, aparte de por alusión, pero non só por iso, non? A ver, por unha parte tamén ten que ver co que comentaba Fernando Ramallo, sobre que dicía que o estándar non servira para inverter a tendencia decrecente dos falantes, non? Que sí, gañara novos falantes, pero en cambio, pois, ia perdendo falantes. Eu creo que estamos situando sobre o estándar cuestións que non son do estándar, nese sentido. É dicir, eu creo que o estándar non é responsable de que se gañen ou se perdan falantes. É dicir, que non podemos, por cambiar o estándar, non imos incrementar. Ou, por exemplo, é dicir, un tipo de estándar pode incrementar, pode facer que a xente se sume ao galego, ou lle fale galego aos fillos, ou algo así. Eu creo que ese tipo de accións están rexidos por outro tipo de lóxicas e outro tipo de razóns, non? Máis materialistas, se queremos, non? No sentido de que, bueno, materialistas no sentido de materialismo histórico, non? Materialismo dialéctico. Entonces, tamén, é dicir, isto tamén serviría un pouco para a cuestión do binormativismo, non? Eu, evidentemente, non son reintegracionista, non fai falta dicilo, pero estou convencido de que necesitamos o portugués, e teño dito públicamente moitas veces, teño dito non só nas clases, senón que o digo, bueno, por exemplo, falando nun curso con xente da TVG, pois necesitamos modelos de portugués, non? Por exemplo, para os medios de comunicación, porque non para que eles falen portugués, pero sí como fonte de recursos, fonte de se queremos, incluso como modelos, fonte de modelos comunicativos. É dicir, o galego está en certos espazos en que carece de modelos comunicativos propios, porque evidentemente non había unha maneira de transmitir partidos de fútbol en galego, porque nunca se transmitiran partidos de fútbol en galego. Entón, claro, que se imita? Pois imítase o que se coñece, evidentemente. E que se coñece? Pois os medios de comunicación españois. Entón, claro, os modelos comunicativos do galego son, moitas veces, réplicas dos modelos comunicativos españois. Adaptacións, réplicas, imitacións. Por que? Porque son os que se coñecen. Os españois son imitacións de americanos, ingleses, etc., pero aquí cheganos a través do español, non? Entón, evidentemente, necesitamos modelos comunicativos do portugués. Xa non só por cuestións de prestixios, non? Cuestións, xa non estamos falando, eu non estou falando xa de léxico, estou falando de cousas xa incluso moito máis amplas, non? Polo menos para ter algún tipo de modelos alternativos e de fonte para poder desenvolver modelos propios que facilitaría o desenvolvemento de modelos propios máis independentes do español. Claro, estamos actuando con criterios ideolóxicos, é dicir, de separación do español e de achegamento ao portugués. Eu participo deses criterios, cuestións puramente ideolóxicas. Pero bueno, participo desos e creo que sería bo desde o meu punto de vista, da miña concepción do galego, non? E, polo tanto, creo que sí necesitamos o portugués. Necesitamos coñecer máis portugués, non só ler, senón oír. Outra cosa que aí todos batemos co escaso prestixio que ten, lamentablemente, o portugués en Galicia. En Vigo, xa podemos escoitar radios portuguesas.
non? Eu veño no coche, veño escoitando radios portuguesas e chego a Vigo e sigo escoitando Antena 2, por exemplo, Antena 2. Pues, non hai ningún problema. Por que non se escoita? É dicir, a xente que teño comentado con alumnas miñas, con alumnos meus da zona de Vigo, por exemplo, hipertistas estudando galego, pero tes acceso a medios en portugués. Sí, pero É que ainda é unha lingua diferente. estamos en espazos comunicativos distintos, todos sabemos o que está sucedendo, non sei cales son, non sei que hai agora, pero sexa Operación Triunfo, Gran Hermano, ou cousas polo estilo da televisión española, ou La Isla de non sei que, pero a xente está informada diso, pero non sabemos o que está pasando en Portugal. Por exemplo, estamos desconectados da esfera pública portuguesa. Ese é un problema moi grave. É dicir, non é unha cuestión de escribirmos Carballo con V ou con B, porque iso é, para min, é un pouco anecdótico. A cuestión é que estamos desconectados. Vémolo no Parlamento galego. Os modelos comunicativos están imitados do español. Traducimos as metáforas do español. Incluso os políticos nacionalistas, incluso algúns políticos reintegracionistas, pois Eito Lobeira, por exemplo, que ata onde sei, definíase como reintegracionista, pero despois resulta que está copiando, está calcando as metáforas, os modelos comunicativos do español. Por qué? Porque estamos inmersos no mundo político do español, estamos desconectados da esfera política portuguesa. Entón, para min, o problema fundamental está aí, en acceso a eses modelos, en acceso a esas linguas, en acceso a esas esferas públicas portuguesas. Outra, claro, evidentemente, hai unha dificultade, porque nós formamos parte, o Parlamento galego é un órgano do Estado español. O Estatuto galego é unha lei orgánica do Parlamento español. Entón, nós formamos parte, queirámolo ou non, do Estado español. Estamos, o que sucede en Madrid, pois evidentemente ten repercusión aquí, impacta na política galega, e os políticos galegos, pois collemos a Jorquera, eu analizo a Jorquera, e Jorquera acaba de vir de Madrid, e soltame frases, metáforas en castelán, non? Claro, non estamos no mundo portugués, entón, claro, ese é un problema obxectivo, grave. Entón, claro, non é que só esteamos inmersos no mundo español, é que formamos parte dese mundo, e afectanos. Entonces, como podemos trascender iso? Como podemos superar ese tipo de barreiras? Esa é a cuestión que eu creo que temos que empezar a pensar. É dicir, para min a cuestión de que escribamos dunha maneira ou doutra é un pouco secundaria. Eu creo que é máis relevante irmos a ese encontro, a ese coñecemento e a ese poder que poida existir unha ósmose, de certa maneira, entre o galego e modelos portugueses de todo tipo. Sobre todo naqueles puntos onde o galego ten que elaborar esas funcións. Entón, claro, por iso, aprender portugués. Sí, claro. Portugués nas escolas e nos centros de ensino, obviamente. Medios de comunicación. Portugués nos medios de comunicación, ter acceso aos medios de comunicación en portugués, obviamente. Claro, o que pasa é que podemos ter acceso e resulta que eses non nos oímos, que pasa? É dicir, como facemos, como temos que idear algún tipo de estrategias para iso? É dicir, as estrategias non, de certa maneira, non quero faltar ao respeto a ninguén, e moito menos a ti, que é unha persoa que che teño respeto intelectual e persoal, non? Pero, dicir, en certa maneira, a cuestión da ortografía parece un pouco de pensamento máxico, non? No sentido de que parece que se poñemos a ortografía do portugués, xa está. E o resto vai vir de seu. Non, eu creo que non. Eu creo que temos que empezar por outro lado. E ao mellor resulta que se estivésemos afeitos a escoitar portugués, a ler portugués, a ter contacto co portugués, coa realidade da fala de Portugal, que temos aquí ao lado, pois ao mellor resulta que acabamos pensando que, bueno, pois por que non escribimos tamén Carballo con V con LG? Pois ao mellor sí, pero para min esa sería, digamos, a consecuencia. É que aí está un pouco a... Perdón, Perdón. Despois. Bueno, que dicía... Como non di algo así moi directo. As profesións, quizás o mellor
se os propios medios de comunicación portuguesa nos desen algo de voz e tivesen interés en gañar o noso interese, o a mellor non tamén terían maior interese en contactar con eles. É dicir, que hai tamén un problema que ti sinalaches de falta de integración dos espazos comunicativos públicos, das esferas públicas, pero que ten que ver tamén con actitudes moi arraigadas do outro lado da fronteira, non só con as nosas, sino tamén que as que están do outro lado da fronteira. Porque, efectivamente, a nós podemos interesar moito que pasa en Madrid, porque, ao fin de contas, é a capital do Estado. Pero enterámonos de moitísimas cousas que pasan en Huelva, que xa non nos interesa nin o máis mínimo, e non sabemos que cousas que pasan en Valença ou no Porto, non? Perdón por esta intervención miña, que quería darlle a palabra a Fernando, porque a tiña pedir antes. Sí, un par de cuestións. Eduardo, dixeches na túa intervención, agora na parte final, sí, que tomaches a palabra antes, que nos temos que unir a Portugal porque non somos un Estado. Entón, cal é a posición do reintegracionismo nunha utópica e desesável Galiza independente? É dicir, mañán somos un país, un Estado, independentes. Cal é a posición desde o reintegracionismo respecto da da norma? É a mesma, porque entón un argumento de que como non somos un Estado, temos que... Bueno, isto por un lado. Por outro lado, un par de cousas, un par de detalles, que a intervención de Regueira, de que, efectivamente, o estándar non é unha cuestión estrictamente lingüística, ten unha dimensión política obvia, en política entendida en sentido amplo, pero, como dixen antes, estamos nun momento quente do estándar e é moi difícil facer esta análise agora, non? En todo caso, hai moita xente que está separada do galego, unha boa parte, polo menos as investigacións que se fan por aí, porque non se sente identificada co estándar. E, por último, eu quería abrir unha reflexión, que diredes, bueno, este é un tópico, pero a mí me serve. Eu dei conferencias en Maputo, en São Paulo, en Lisboa, en Oporto, e sempre eu non sei falar portugués, vaya, é dicir, as dou en galego, e tiven unha comprensión óptima, moito mellor, desde logo, que se a en castelán, que non se me ocorriría. Entón, a pregunta é, eu con este galego meu, que é o galego dun neofalante, dunha persoa que ten moitos problemas, desde logo, pero que tamén leva moitos anos falando e intentando coidar a súa lingua, eu falei en moitos espazos, en tribunais de tese doutorais, bueno, como todos os que estamos aquí, non é unha cousa excepcional, en países lusófonos, desde África, América, a Europa, e sempre me encontrei a gusto, sen ningún tipo de problema de comunicación, falando isto que estou falando. Entón, a cuestión é, entón, é simplemente que non é unha cuestión de comprensión, é unha cuestión, entón, estrictamente política, e non lingüística, como decía Regueira hai un momento. Entón, sí que estamos de acordo, é unha cuestión política. Por eso preguntaba antes, nunha Galicia independente, desexável no futuro próximo, que facemos coa lingua? En este caso, sí, a primeira... Sí, entón respondo aos dous, porque... Sí, toco a palabra, Eduardo. Unha interpelación moi directa. Bon, é que claro, que iso xa nos obrigaría a facer así política ficción, non? Como se costuma dicer, é moi complicado. Mas, como vos dicía, eu penso que o reintegracionismo non ten ningún fetiche, nin ortográfico, nin toma o modelo portugués ou brasileiro, ou que quer que sexa, porque goste especialmente deses modelos, senón por necesidade. Entón, se nunha futura Galiza independente, que eu non estou a ver neste momento, non a consigo ver nin daqui a 50 anos, nin daqui a 100, a verdade. Ou, polo menos, non teño iso como hipótese de traballo, non? Pois, se nesa Galiza independente, unha vez que xa somos estados, xa somos un estado, pois temos instrumentos para defender o noso padrón, o noso estándar, igual de eficaces, pois eu non teria ningún problema en esquecerme da idea de confluir coa ortografía portuguesa, iso sen dúbida ninguna. Ora, dubido moito que ese momento vaya a chegar, porque mesmo que a Galiza sexa un país independente, hoxe en día, para as linguas preservaren o seu estatuto de linguas de comunicación e linguas potentes, para que podan soñar polo menos con un futuro de 100 anos vista, ou de 200, se queres, penso que nen sequer chega con que sexan as linguas de un só Estado. Convén que sexan linguas multinacionais. É diferente hoxe en día o relacionamento que existe nos estados pequenos de Europa co inglés, no propio Portugal, se o comparamos con España, xa se nota unha diferenza no tipo de relacionamento co inglés que os
que os estados que teñen un complexo de países maior a colaborar entre eles e a cooperaren para fortaleceren os seus estándares. Non? Bon, iso por un lado. Depois, iso era... Despois, en relación a todo o que dixo Xosé Luís, claro, eu noto que no galeguismo en xeral, que non é unha idea apenas do reintegracionismo, sino tamén do autonomismo nestes momentos, pois fálase constantemente desa necesidade de apoiarse no portugués. Non? Considérase que sería positiva para fortalecer os modelos de lingua en relación ao castellano. Mas inmediatamente despois dice que como non estamos no mesmo espazo, no mesmo espazo político e cultural, pois sería un pouco irrelevante. Mas precisamente, sería un pouco irrelevante facer modificacións no estándar. Mas precisamente, se se fan modificacións no estándar, ou se se propoñen modificacións no estándar, é precisamente para fortalecer ese espazo comunicativo, de alguna maneira. Quer dizer, porque moitas veces dicemos, é que... Eu vexo que as persoas teñen aí Portugal ao lado, mas non utilizan os recursos de Portugal. Mas é que levamos 40 anos dicendolle ás persoas que o portugués e o galego son linguas diferentes e que, por tanto, non ten ningún sentido utilizar os recursos do portugués. Non? Para que vai consultar unha persoa galega un prontuario ortográfico do portugués? Para reforzar o seu galego, para saber como se escreve o seu galego, se son linguas diferentes. Para que vai consultar un dicionario portugués se son linguas diferentes? Terá que consultar un dicionario galego. Entón, en cuanto o galego e o portugués foren linguas diferentes e foron tratadas como linguas diferentes, é obvio que os galegos non van utilizar modelos do portugués para se reforzaren en relación ao castellano. E digo máis, que curiosamente, lín, por iso quería responderlle agora a Xosé Luís, porque lín hai pouco un artigo de Xosé Luís, un artigo teu, sobre o uso de formas de contacto co portugués, penso que as denominabas así, digamos así, lusismos que utilizaban os políticos galegos, e penso que puñas a Jorquera tamén de exemplo, non? E chegabas a unha conclusión... Non sei, non me lembro a verdade exactamente, mas chegabas a unha conclusión con que eu estou completamente de acordo. Non? A conclusión era de que, efectivamente, no ámbito do nacionalismo galego úsanse moitas formas de contacto co portugués, úsanse moitos lusismos, non? Por parte de políticos galegos. Mas esas formas de contacto co portugués, en xeral, non son por un contacto directo co portugués. Non son porque esas persoas vayan a Portugal, se lembren dunha palabra e a pasen a incorporar ao seu vocabulario. Ou non é porque vayan ás aulas de portugués, aprendan portugués e digan que palabra máis bonita vou incorporar no meu vocabulario. Non é por iso. Esas palabras, antes de chegaren a esos políticos, xa están circulando pola sociedade galega. Non? Entón, nós non podemos simplemente dicer, iso sí que me parece unha idealización do conflito da cuestión lingüística na Galiza. Non podemos dicer simplemente, ou non podemos pretender simplemente que as persoas, basándose nunha proximidade co portugués, cheguen algún día a utilizar o portugués como modelo para o galego. Temos que facer políticas adecuadas para facilitar que eses modelos sexan utilizados. Non? Neste caso, no caso concreto que vos expuxen eu aquí, o binormativismo parecenos o máis eficaz porque, de alguna maneira, faría circular o portugués en certos ámbitos da sociedade galega e iso sería o que provocaría ou que acabaría por provocar unha transferencia de unidades lingüísticas entre galego e portugués que agora mesmo é vital para a sobrevivencia do noso galego. Que falabas ti, non? En relación contigo, depois a ti. Procurarei ser breve. A ver, ti falabas, fixaches algo que me chamou, que me pareceu interesante, que era que a normativa do galego esquecera os falantes, ou non se acordo moi ben como dixaches que deixara atrás os falantes, ou algo así, non? Unha cosa así. E agora tamén mencionabas iso, de que a xente que non se sente identificada. Claro, precisamente, pois aí temos que ver que é o que está sucedendo aí, dicir, que por que non se sente identificado? Claro, evidentemente, o estándar non é a lingua que fala cada quen.
na súa aldea, na súa casa, non está, porque non pode ser, é dicir, aquela, por exemplo, ás veces non ensaios de alumnas miñas, porque poñen que o estándar debería, discusión, non? Na clase mesmo, o estándar debería recoller todas as variedades. Non, entonces, non sería un estándar, se recolle todas as variedades, non sería un estándar, precisamente a idea vai por aí. Ou tamén, Gabriel falaba de que habería que facer unha especie de estudo macrolingüístico, Gabriel Reidoval, non? Comentaba unha especie de estudo. El creo que pensaba como unha especie de enquisa, como un mapa sociolingüístico, pero sobre o estándar, non? Non creo que haxa que facer iso. Eu creo que iso non nos daría unha información boa de calidade. Eu creo que nos dá unha información mellor de mellor calidade a ter estudos de foco, estudos cualitativos, e ver en profundidade e ver que tipo de problemas se aparecen aí con o estándar. Unha alumna miña este ano, precisamente, non está aquí, que dicíame que a súa nai, que ás veces que tiña unha tenda ou algo así, que ás veces que chegaba xente falándolle en galego estándar, e que ela que lle contestaba en castelán, porque que se sentía insegura diante da confrontada con aquel galego estándar, non? Vale, entonces, que é o que está sucedendo aí? Dicir, frente a que está reaccionando? Non? É dicir, que elementos hai aí do estándar? Porque o mellor resulta que non é o estándar. O mellor é o tipo de galego que está falando, ese novo galego urbano que se é visto como máis desexable, máis alto, de universitarios, etc. Entonces, pues, resulta que estamos falando de outra cousa, non estamos falando do estándar, non? É que son os efectos que produce precisamente esa variación interna que está habendo no galego, pues que está producindo efectos, claro. Entonces, pues, entendelos sí, é fundamental. Eu creo que necesitamos entendelos, non? E necesitamos entender tamén pues, que pasa co portugués. Que pasa? Que é unha pregunta que, por exemplo, é unha cuestión que está fora dos nosos ámbitos, é dicir, como reacciona a xente cando escoita, por exemplo, o galego reintegrado? É dicir, como tal, porque, claro, nos estamos moi afeitos a oírnos uns aos outros, como Fernando dicía, é que eu estou en Portugal, ou estou en Maputo, non teño problemas, claro, non teño problemas porque eu estou movendo nun ámbito universitario, entre xente universitaria que sabe o que estou falando, o que sabe, tal. Eu tamén teño estado con xente da rúa en Brasil, dicirme, eu non sei que é o que se pasa, você non fala como a mí, fala unha coisa diferente do que eu falo. Eu falo unha coisa diferente do que você fala, mas eu compreendo tudo e vocês comprenden tudo. Entón, que é o que falan, non? Vale, pois esa experiencia témola todas. Pero claro, outra cousa é que baixas de Braga para baixo, como dicía Alberto Mancebo outro día, hai que explicarlle a todo o mundo que o galego existe. Porque a xente non sabe nin que existe o galego, nin que existe unha cousa que é a lingua da Galicia. Eu teño explicado en Portugal. E que é o que falan os señor? Falan unha mestura. Falan unha mestura, din, non, falamos galego. Galego, na esquediña, non, naquel recantiño por riba de Portugal, como decía, o anaquiño que lle falta a Portugal. Pois iso, o anaquiño que lle falta a Portugal. Aí onde está o galego, non? Pero hai que explicalo. Entón, non temos ese reflexo, é dicir, non hai ese recoñecemento do outro lado, non? Entón, e despois, no que me referías ti, chama a atención que digas, non vai consultar un prontuario ortográfico ou un dicionario. Podría ser outra cousa. Vale. Pero que eu non estou falando disso, non estou falando de consultar un prontuario, un dicionario, estou falando de que recibamos con certa naturalidade pois as emisións dunha radio ou dunha televisión, do Porto, porque a min, a un falante, por exemplo, unha persoa do sur de Galicia, pode estar máis interesada, evidentemente, do que vai pasar en Braga, no Porto ou en Vilarreal, do que sucede en Huelva ou en Las Palmas de Gran Canaria, non? Por exemplo. Eu podeme interesar, se hai un concerto no Porto, teño a 2 horas. Podo estar ali, en 2 horas e media estou ali, e podo asistir. En Las Palmas de Gran Canaria, pero a mí é igual, non? Resulta que o que estamos expostos é ao outro, non? Entón, quer dizer que como creamos esas dinámicas, e despois resulta que se temos eses modelos, estamos afeitos a oílos, eses son os recursos dos que eu falo. Non? Eses recursos reais, non? Non ir consultar un prontuario, non consultar un dicionario. Porque eso sí, vale para ti ou para min. Pero non para a xente común,
non vai consultar un prontuario portugués, porque non está escribindo en portugués. Pero sí, pero a mellor resulta que lle vai interesar o que lle están contando de que sucede ali ao outro lado. Entonces, se o escoita en portugués, pois vaise a facer a escoitalo en portugués. Ou se lee o xornal do outro lado, ou se lee algo na web, non? Ou nunha rede social, se lee en portugués, pois vaise a facer a ver portugués. Non? Quer dizer que estou falando diso, de que haxa unha intercomunicación. Como facemos esa intercomunicación? E como conseguimos tamén que desde o outro lado estean interesados en comunicar connosco, porque isto de momento é unidireccional. Non? É dicir, estamos, de momento, nós estamos receptivos, digamos, pero tampouco están demasiado interesados en emitir para nós. Non? Cando veu o embaixador, o presidente do Camões ao Consello da Cultura Galega, fíxose unha pregunta dúas veces, unha vez en perfecto portugués de Lisboa, se é que o Camões non estaba interesado en ter un capítulo da política cultural para Galiza. Por suposto, xa o tiña. Tiña un capítulo para Galiza, como tiña outro para Extremadura, outro para Andalucía e outro para Castela e León. Punto. É dicir, esa é a visión. É dicir, isto é España, non? Entón, estás en España. A min non me veñas con capítulos especiais porque non estou interesado, non? Esa é a recepción que hai oficialmente. Foi célebre esa intervención do presidente señor Camões no Consello da Cultura Galega. Foi célebre porque estábamos bastantes persoas ali que damos fe do abraio xeral ante as respostas. Como non nos están entrando preguntas polo chat, non sei se vos queredes as persoas que estades aquí facer algunha intervención. Elisa está pedindo a palabra. Espera para que poidas sair ao ar. Ben, boa tarde, grazas a todos, que sodes uns todos, todos que interviñestes e este debate que é interesante. Hai moitas cousas que me gustaría comentar, pero bueno, por tratar algunha en relación con isto que comentabas, Fernando, da cuestión da identificación. A min eso pareceme que é moi interesante. Eu creo que é evidente que a xente... Hai moita xente que non se identifica co estándar, non só agora, sino durante todo o proceso. Incluso, eu creo que en algúns momentos foi máis crítico. Pero o que me pregunto é, unha cousa moi semellante pasou co euskera batúa, non? O euskera batúa que tuveron que facer unha variedade supradialectal moitísimo máis distanciada das falas populares e locais do que pode ser o galego, moitísimo máis, non? En termos lingüísticos. Sin embargo, eles non perderon a cantidade de falantes que perdemos nós. Eu creo que o problema originariamente, desa falta de identificación co estándar era polo menos semellante. Non sei como ves isto. Sí, desde logo que a situación de partida podía ser semellante, pero no fondo realmente non sei como dicilo, o aprecio histórico da comunidade de euskaldún co galego é un pouco distinta, non? O de aquí o galego en parte, unha boa parte da poboación tomou así como, sobre todo, espazos urbanos un pouco de broma, non? E segue, é dicir, o Concello de Vigo, no Nadal, os letreiros todos que pon pola rúa están cheos de faltas de ortografía, escritos en galego. Eso non se permitiría en inglés, por decir algo, por suposto en castelán, chamaría atención non poñer unha H, verdade? Pois en galego hai erros deste estilo, é dicir, que está banalizado nese sentido. Eso non pasaría no caso de euskera, eu creo, non? Pero tomando esa reflexión tamén podía trasladarlle isto a Eduardo, a idea de a posibilidade, bueno, ahora se fala do binormativismo, non? Pero houve unha época no que o reintegracionismo non estaba exactamente nesa posición, verdade? É dicir, ti pensas que estandarizar, é dicir, oficializar o binormativismo non vai ter reparos por parte da poboación galego falante,
en xeral, é dicir, ou crees que sería unha opción que legitimaría de maneira obvia a poboación reintegracionista e, por tanto, estaría perfectamente legitimado os seus usos escritos, pero na poboación galegofalante, si fose a única norma, que xa sei que non estamos nese debate agora mesmo, non? Pero houve en algún momento debate dese estilo, sustituir o estándar oficial por un estándar máis próximo ao portugués, ou propiamente portugués, se realmente eso non produciría ese tipo de rexeitamentos os que estamos falando, que si produciu o estándar en parte do actual, imaginemos que pasaría nese caso tamén co tema do portugués, porque ese debate, claro, sempre está aí, non? A quen serve o binormativismo? É unha opción que efectivamente facilita ás persoas que optan por esta alternativa a escribir, fundamentalmente escribir, vamos decirlo así, porque na realidade non hai ningún tipo de coacción ou limitación en norma lusófona, ¿no? Pero non sei se isto produciría tamén, non sei se tedes algún estudo feito ou algo sobre como... Nós temos exemplos, quer dizer... Agora sí. Non temos estudos, mas sí que temos exemplos, non? De facto, no País Vasco tamén existe binormativismo. Anúnciovolo aquí, porque sei que hai inscritos no País Vasco neste simposio. E no País Vasco, e de facto, unha das ponentes estes días tamén falou un pouco dese caso, non? Que no País Vasco, non concordo moito co que acaba de dicer Fernando, de que no País Vasco non se den casos de erros ortográficos. Quer dizer, penso que non dixo iso, non? Tampouco, non quero atribuirche esas palabras, non? Mas en relación ao que preguntou Elisa, xerouse un pouco ese comentario e eu penso que hoxe en día este argumento ven ao encontro tamén do que expliquei antes. Só un Estado realmente ten esa capacidade coercitiva de impedir que na lingua escrita, que representa unhas determinadas falas, non se produzan os erros ortográficos que se chegan a producir no galego en calquer enunciado escrito, e para canto, e xa non falemos da oralidade, non? Só un Estado ten esa capacidade, non? E iso vémolo constantemente co confronto de español e galego. En galego é perfeitamente posible decir caín ao suelo e salín pola porta, e en castellano iso é impensável. Erros morfolóxicos deste estilo, impensável, non? E en galego é constante en calquer enunciado, non? Pues non quero, digo isto para esclarecer ese punto do debate, non? Porque penso que non ten nada que ver coa fortaleza do movimento civil que apoia unha lingua, que se cometan erros ou non. No País Vasco estou seguro de que esas incorrezóns en relación ao castellano tamén se producen. Aliás, é unha cousa que comentan eles moito, non? Non hai máis que ouvir unha persoa vasca a falar e están constantemente saindo castellanismos en todos os enunciados. Non é que saian de cada minuto, non? En todos os enunciados. Entón, nese sentido, teñen o mesmo problema que nós, porque non é unha lingua que conte cos instrumentos de estandarización con que conta un Estado, non? Mas depois, en relación ao que tú dís de si se produciría unha desvalorización creo que non sei se interpretei ben a pregunta, non? Quer dizer, se o binormativismo é unha estrategia para meter o reintegrado e para que as persoas reintegracionistas poidamos escrever en portugués ou nun portugués galeguizado ou nas diferentes variantes que ten o reintegrado galego, e se iso produciría, se podería provocar, por exemplo, unha desvalorización da outra postura perante os falantes de galego, non? Un distanciamento. Ben, hai a min unha cosa que me parece superinteresante dos casos de binormativismo que se dan na Europa é que en ningún caso se produciu un avance notável dunha das posicións normativas contra a outra, non? E moitas veces, se detectamos algún avanzo neses casos, notámoslo da norma local, non notamos da norma estatal. Por exemplo, é evidente que o luxemburgués agora está moito mellor que no ano 1984 e está moito mellor que en meados de século. En relación ao alemán, que non estamos falando de calquer lingua de Europa, estamos falando da lingua máis forte de Europa depois do inglés, e que ten un sistema mediático espectacular, non? E que están ao lado, están na fronteira, non? E mesmo así o luxemburgués
fortaleceuse. Quer dizer, o binormativismo non iría en menoscabo da norma local. Ou iso é o que se pode pensar, porque efectivamente unha norma é grande e outra é pequena, e poderíase pensar que unha vai comer a outra, mas non é o que aconteceu. No caso do noruegués, que leva desde o século XIX ese proceso de binormativismo e que tivo moitísimas fases de encontro, de discordancia e tal, pois é incrível a estabilidade con que se mantivo a estabilidade que mantén o NINOSC na actualidade, sobre todo no sistema literario, ¿no? A pesar de ser unha norma característica de zonas rurais, extremamente rurais da Noruega. ¿No? Nen de capitais, nen nada, zonas directamente rurais, e mantén unha estabilidade incrível. E, sobre todo, mantén grande vitalidade no sistema literario. E no País Vasco tamén se pensaba que co Batúa iría desaparecer cualquier posibilidade do Vizcaíño. No País Vasco existe un contido, digamos que o Batúa se sobrepón a un conxunto de dialectos que nos extremos, non? Están bastante identificados. Nun dos extremos, o vizcaíño, pois tiña certa tradición de uso e de reivindicación, e tanto foi así que a Academia da Lingua Vasca chegou un momento que tivo que recoñecer a súa existencia e tivo que elaborar unha norma ortográfica e morfolóxica para ese vizcaíño e tolerar o seu uso na escola. Eu non o puxen de exemplo de binormativismo porque non había estados envolvidos e porque, aparte, existe unha grande asimetría entre o Batúa e o vizcaíño. Pero, de calquer modo, o vizcaíño non está hoxe peor que no inicio dos anos 80. Unha das bandas musicais que eu sempre ouvía en vasco e que eu gostaba moito en vasco, pois entereime que cantaba e que usaba o vizcaíño. Non? Quer dizer que non o binormativismo ou o convivio en termos legais cunha norma potente non vai significar automáticamente que a outra perda capacidade, perda sociabilidade. Os casos que son casos moi zonificados. Sí. O caso galego. O caso do Vizcaíño. Non, mas eu teño a certeza, a resposta intuitiva, a miña intuición di que se algún día o portugués compartillase espazo legal co galego oficial, teño a certeza absoluta de que o galego mantería grandísima vitalidade e que o portugués non o superaría no ámbito literario, por exemplo. Teño casi a certeza absoluta. No entanto, superaría o galego no ámbito do comercio internacional ou no ámbito do uso industrial, imaginade. En certos ámbitos moi utilitarios sí que sería máis útil o portugués, mas en outros ámbitos, pois non tanto. Moitas grazas. Como non hai máis preguntas nin na sala nin no chat, creo que estamos achegando ás 2 horas. Repito o que dixemos outro día, somos frikis destes temas e podíamos estar moito tempo, pero hai que pôr un momento de rematar, non rematar co diálogo, porque ese diálogo hai que seguilo neste foro, noutros foros, pero si rematar co acto de hoxe. Permitídeme, como organizador deste simposio, que dea uns agradecementos, primeiro ás 3 persoas que interviñeron hoxe, a todas as persoas que interviñeron nas sesións anteriores: Joan Costa, Carla Morós, Miren Azcárate, Miquel Pradilla, Fernando Venancio, Xoan Lagares, Marcos Baño, Carlos Eduardo de Oclesio, Gabriel Rei Doval, e tamén as persoas que moderaron: Rosario Álvarez e Ernesto González Xoane, as persoas que nos axudaron na organización, nomeadamente a Florentina Xoubanova, que nos axudou moitísimo, a Carlos Eduardo xa desde o Brasil, o Consello da Cultura Galega, que nos ofreceu a posibilidade de difundir os relatorios antes das sesións de coloquio, que tamén se encargou delas, nomeadamente as 2 técnicas que nos axudaron moito, Bea Pérez e Teresa Navarro, e todas as persoas que nos acompañastes estes días, presencialmente ou en remoto, e hoxe o Servicio de Medios Audiovisuais da USC e a Facultade de Filoloxía que nos acolle. Creo que non me esquecín de ningún agradecemento, se así, pois xa me desculpo. Se os resultados foron de grande interese, a prova é que os coloquios cada día duraron un poquinho máis que o anterior. Como dixen, o tema está sobre a mesa, hai moito sobre o que falar, e esperamos, ademais, que isto coalle nun
volume de estudos, aos que nos dirixiremos ás persoas que participaron para solicitar uns textos con certo vagar, non vai ser chegar a encher, pero van ser pronto. E, bueno, con isto xa me despido ata outra mellorada. Moitas grazas.